É unha réplica exacta dunha bomba hidráulica de hai 2000 anos. Así apagaban os incendios os antigos romanos, os primeiros bombeiros da historia. Un contraste histórico entre a época moderna e a romana enmarcada no Ar de Lucus, a festa de interese turístico nacional que terá lugar esta fin de semana. Unha bomba na que os bombeiros romanos, os vigiles, socorrían aos seus veciños e veciñas e apagaban os incendios da época. Non somente usábase para apagar lumes, usábase tamén na minería, para poder quebrar as pedras por diferencia de temperatura, que dabanlle lume ás pedras e despois apagaban coa bomba. O Parque de Bombeiros acolleu pouco máis ca unha competición na que bombeiros romanos e actuais demostraron as súas habilidades e os cambios acontecidos ao longo dos séculos. Quixemos estar hoxe aquí para visualizar o pasado e o presente e, habendo claras diferencias, a metodoloxía de traballo é moi similar. A pesar dos esforzos realizados non hai dúbida algunha. A bomba hidráulica empregada en Roma hai 2000 anos ten os seus inconvintes. O feito de que se movía manualmente resultaba menos práctico e complicaba os traballos de extinción de incendios. Ten a súa limitación, que hai que aportarlle auga e, lóxicamente, non era moi fácil, non? Tiña que abastecerse ben de fontes ou manantiales para poder suministrarlle a bomba. Pero ben, que xa era un artiluxo para facilitar un pouco a extinción dos incendios. Un pequeno adianto do que se poderá ver durante a fin de semana na celebración do Ar de Lucus.